Son Miguel Román, xogador do Celta. Renovar co Celta para min é un orgullo para a miña familia, xa que dende pequeno quería ser futbolista e a verdade é que é un orgullo para todos nós. Dende que cheguei ao Celta creo que mellorei moito a nivel personal, xa que collín moita confianza en mí mesmo. A verdade é que tamén creo que collei bastantes aspectos tácticos, xa que chego bastante á área, chego e creo que sou peligroso nesas zonas da área. Bueno, eu intentar xogar os maiores minutos posibles e intentar aproveitar as oportunidades que me dé o míster e a nivel colectivo, pois primeiro permanecer en primeira división e logo pouco a pouco ir crecendo. Este salto con o Celta cando eu hace 8 ou 10 anos iba a Balaídos e iba a ver o Celta, iba a ver Europa e aquela época da semifinal de Manchester-Celta é un todo orgullo para min e para a miña familia. A mensaxe para a afición é que sabemos todos que eles van a dar o 100% e que eles tamén teñan claro que nós vamos a dar o máximo para nós para que queden os 3 puntos en Balaídos.